Coa ilusión de quen busca grandeza, co servizo de quen busca garimo, coa natureza de quen busca fermosura, co amor, o cariño e a ledicia de quen desexa a mellor escenografía. Casa Quintiliña, o escenario dos teus soños. Os impulsores da primeira andaina de Chantada xa poden ir pensando na segunda edición, a xulgar polo bo resultado da primeira experiencia. A temperatura suave e a tregua das chuvias fixeron da do domingo unha mañá inmellorable para botarse os sendeiros. Pasadas as 9 da mañá, arredor dunhas 250 persoas arrancaban equipadas para unha mañá de sorpresas paisaxísticas, bo ambiente e exercicio físico. Despois duns primeiros quilómetros que os levaron cara aos camiños da Ribeira, a media mañá os camiñantes regresaban aos poucos para culminar o roteiro no punto de partida, a zona do Sangoñedo. Un por un non atopamos a ningún camiñante insatisfeito coa actividade. Bueno, a andaina é bonita, está moi ben organizada, moi ben señalizada. E, bueno, dado que o día, como non choveu, como amenazaba con chuvia, a verdade é que de momento está resultando moi boa. É vostede de aquí de Chantada? Son de Ourense. Ajá. Como é que, bueno, que se informou sobre esta andaina e se decidiu a vir? Participa habitualmente en circuitos deste tipo? Sí, podemos algún andaina, entonces sempre hai algún compañeiro que estaba enterado e despois hasta por a Tele20 nos enteramos, porque sabíamos que iba a ser un sitio bonito e bueno, ya encima que viñamos un pouco ca sospeita de que se non estaría ben organizada porque era a primeira, pero está preciosa, moi ben organizada, moi ben señalizada tamén. Pois moitísimas gracias, deixámoslo seguir. Estás acostumbrado a camiñar? Mais trekking, pero que camiñatas, pero moi ben, unha experiencia moi boa. Que che pareceu toda a ruta hasta agora? O día e a ruta espectacular. Moi ben, moi ben. Serviu tamén para que coñeceses o mellor camiños que non coñecías sendo de aquí? Bueno, a máis fago bicicleta por aquí, por a zona. E a maioría dos camiños conozcos, pero felicitar a organización porque limpiaron camiños que nin eu, que levo moitos anos andando en bici, conocía. Ataviados moitos con mochila, pau para camiñar e cámara de fotos, algún tramo facíase máis costa arriba, pero enseguida chegaba un descenso aliviador. Como ven eso? Ben, ben. Sí? Estamos rematando xa. Unha pequena subidí. Sí, moi Que che ben. pareceu? Moi ben, moi chula. Xa cando viñeron a facer de reconocimiento viñen un día, a verdade que moi ben. O sea que a repetirás. Sí, esperemos que sí. Algúnha zona que che gustara especialmente? Pois a primeira por un bosqueciño ao lado das Ribeiras e esta última tamén é moi bonita. Pois moito ánimo. Co telón de fondo do río Asma e o son do seu correr e as caídas ia chegándose a tranquilidade previa a meta, un dos recunchos máis fermosos desta ruta, no que se respira natureza, vida e paz, foi acondicionado cunha pasarela para salvar o cauce. Que che parecen estos camiños que estades descubrindo hoxe? Están ben, están moi ben. A organización? Moi ben tamén. Pois a primeira moi ben. E algo que te chamara a atención? Todo. Non sei, todo está ben. Faise dura? Bueno, ahora ao final, pero bueno, lévose ben. Pois nada, deixámoste seguir camiñando. Moi ben, veña, gracias. Chao. Ha estado perfecto, maravillosa, nos ha respetado el ambiente, nos ha respetado el clima, el paisaje ha sido maravilloso, bien señalizado, bien organizado, se ha comido y se ha bebido bien, con lo cual, ¿qué más se puede pedir? Bueno, ahora ya queda poquito. Sí, no, quedarán un kilómetro y medio y a disfrutar el paseo, lo que queda todavía. Quizá una de estas zonas del río es de lo más bonito que hay, ¿no?, en todo el recorrido. Perdón. Esta zona y junto con la que hemos pasado de Tarrío y Bodega Samedo son zonas muy espectaculares y disfrutándolas. Experiencia repetible entonces. Por supuesto, hay que animar a la organización para que sigan repitiendo este tipo de iniciativas y de actividades. Pues nada, os dejamos seguir caminando y no hacemos cola. O Concello colaborou nesta actividade ideada polo Club Atletismo Chantada. O concelleiro de Deportes, Castor Novoa, facía sobre o terreo unha primeira valoración dunha andaina de 21 kilómetros que reuniu arredor da vila a moitos visitantes chegados dende outros puntos da comunidade. Eu creo que está sendo un éxito. A verdade é que as previsións meteorolóxicas apuntaban a que iba a ser unha mañá de chuvia e non foi así, en toda a mañá non choveu nada. A xente está moi contenta, bueno, que
o ano que ven que siga apuntándose toda esta xente, sobre todo a maioría que era xente de fora, e, bueno, creemos que é unha promoción da zona importantísima. Todo este tipo de actividades non é a primeira que se fai en colaboración entre o Concello e o Club de Atletismo, relacionadas co atletismo, co camiñar, correr, están tendo cada vez máis éxito. Sí, a verdade é que sí, que se empezara coa carreira popular, que ten moitísimo éxito, e agora pois unha idea tamén do Club de Atletismo de facer unha andaina. Nós, INTA, como partido, pois levábamos tamén no noso programa electoral facer unha andaina pola nosa zona, e a verdade que a andaina está espectacular porque temos viñedo, temos monte e, insisto, promocionamos moito esta zona con este tipo de eventos. Serviu tamén un pouco para pôr en valor algunhas zonas e algúns camiños que non estaban todo accesibles que se desexara, non? Sí, a verdade é que había camiños que, bueno, cando fixemos a ruta a primeira vez, os do Clube de Atletismo, o meu compañeiro Pica máis eu, pois estaban un pouco pechados, digamos, de maleza, e a Brigada de Parques e Xardíns do Concello pois recupereunos todos, e a verdade que son camiños magníficos que era unha pena que se perderan, e hoxe están en perfectas condicións para camiñar. Persoas de todas as idades que se animaron a botar un pé tras outro por estas corredoiras chantadinas e sen usar o bastón nos tramos de risco. Me decía que con 72 tacos meterse en esta historia... Sí, maravilla. Te hablo yo porque no tengo nada. La ruta es preciosa. Es casi todo por caminos. El único tramo que tal es al llegar a Bodegas Amedo, que hay que meterse por la ribera allí. Un tramito muy cortito, pero muy bien. Merece la pena que lo divulguéis, que es una maravilla. ¿De dónde viene usted? Yo soy nativo de Chantada, pero vivo en Orense. Y ya estaba pendiente a ver si hacían alguna caminata, porque yo vengo a caminar mucho a la Ribeira Sacra, a Belesar. Y hago los codos de Belesar por Diomondi y regreso por San Pedro. O sea que estoy muy acostumbrado. Y con los años que tengo hay que caminar, si no... En todo isto, un dos principais artífices traballaba para controlar que todos os grupos fixeran o seu paseo sen incidencias. O atleta Fernando Ibarra pechaba a ruta con satisfacción. Todo o mundo encantadísimo destacando a boa organización e a paisaxe. Bueno, na paisaxe non temos nada que ver. Entón, bueno, me ciño que nos atinxe a nós. A organización, pero, bueno, demos todo o que podíamos, mimámola moitísimo, tuvemos os detalles que todos coñecedes, a andaina de nenos, as pasarelas, os accesos, a señalización, a limpeza. Non nos podemos atribuir tampouco todas as flores porque hai xente que ten moito mérito, como a Brigada do Concello que limpou todo eso, a Protección Civil, o Grumir que estuvo aí dando todo, e moitos voluntarios que axudaron en todas estas funcións. Sin cal eles non sería nada. Nós facémoslo por gusto, pero eles o fan por prestar un servicio, entón ten moito máis mérito que nós. A verdade que sí, as críticas están sendo boas, bueno, esperemos que sirva para algo e a ver se o ano que ven, en vez de unha andaina temos dúas. O remate, un merecido alimento para compartir impresións entre os camiñantes, recuperar folgos, probar os produtos da zona e continuar a xornada dominical no corazón de Galicia.